Iglesias, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, que tal, Óscar? Que tal? Bueno, primeiro partido do Campeonato Galego 2026, o Olímpico de Ruti se evitaba entrar na eliminatoria previa, polo tanto entraba en competición nos oitavos de final. El primeiro partido, primeira victoria, dicía eu antes que por un marcador así en xeral, en frío, pode parecer contundente, pero comentábamos antes a micrófono pechado que o partido foi máis igualado, non, do que amosa o resultado. Sí, efectivamente, non? Tivemos, ocasións en ambos lados, nos acertamos na primeira parte para chegar ao descanso con un 0 e despois chegamos a estar 3-0 por diante, pero efectivamente a maioría dos goles chegaron nos últimos minutos, non? Foi bastante máis axustado do que digo o resultado, efectivamente. Sí, dicía eu antes, non? É que o primeiro tanto do Olímpico si chegaba no minuto 25, pero o 2-0 ata o 75, polo tanto xa en esa recta final do partido. Sí, aí, por eso estuvo bastante apretado, e despois eles tamén, pues intentaron ir un pouco arriba a ver se conseguían un empate, a contra, tuvamos a suerte de sentenciar, non? Entón xa despois do 3-0 marcaron eles, e nós ainda marcamos un tanto máis, pero sí, foi bastante un partido moi igualado e disputado. Falábamos a pasada semana con un xogador do equipo, con Nino, e nos comentaba que, lóxicamente, había que facer valer o factor campo, e xogar en casa e no campo municipal de Vilaboa era unha vantaxe que non había que desaproveitar. Sí, efectivamente, cando veñen os equipos de fora ao noso campo, entre as dimensións que ten e tal, pues sempre comenta, non? E se ven un pouco sorprendidos por ser un campo tan grande e tal, entonces ao final non están acostumbrados e a nós pues temos que facer valor de eso, e que estamos máis acostumbrados a xogar na casa, e así foi, non? Aproveitalo desta maneira. Bueno, estaba aquí mirando os resultados da fin de semana, prácticamente a meirande parte dos partidos foron o sábado, quedaban dous para o domingo, precisamente o que enfrontou ao Racing Club de Ferrol contra o Sárdoma de Vigo, e cando todos quizáis dábamos como favorito ao campeón de Liga, ao Racing Club de Ferrol, chegaba a sorpresa. Pois sí, efectivamente, era un partido marcado, saliu así o sorteo este ano. O Sárdoma, ao quedar terceiro na súa división, pois entrou nestas previas. Entonces, tocou no calendario co Racing, sendo que por exemplo, o ano pasado era a final do ano pasado, non? A final do ano pasado foi o Racing Sárdoma, e ganou o Racing holgadamente. Non ten nada que ver, porque o partido foi moi diferente, por lo que se ve, mira, neste caso contábamos que o Racing volver a salir victorioso máis xogando na súa casa, mira ti, tuvo que estar un partido moi reñido tamén, empataron a 2 na tanda de penaltis, pues, no, ao final nos toca ir a Vigo. Sí, porque xa se sabía que o gañador desa eliminatoria sería o seguinte rival do Olímpico de Rutis. Claro, imagino que prácticamente todos os xogadores xa daban como favorito ao Ferrol, e que podría ser tamén unha revancha, non, desas últimas jornadas de Liga. Sí, efectivamente, pero estábamos aí con ca ventaxa de que podíamos, sabendo que íbamos a fora, pues preferíamos ir a Ferrol, que por distancia é un viaxe menos costoso, pero isto é o que ten as eliminatorias, o cuadro está feito, sabíamos que tiñamos que ir a fora, e nada, non habrá revancha da Liga, pero quere dicir que están fora, por eso que o rival ten que ser importante, e hai que centrarse neso, e a ver cando nos toca ahora, si sábado ou domingo, para ir a Vigo. Claro, o Ferrol un rival ben coñecido, xoga na mesma competición, na mesma liga que a vos. O Sárdoma de Vigo, pois un desplazamento máis longo, como ti nos comentas, e tamén quizáis o positivo é tamén enfrontarse, non, contra equipos diferentes, e dos que Sí. xa máis ou menos estades acostumados na liga. Sí, efectivamente, non, xa que xa chegas a este campeonato, pues polo menos de xente diferente, equipos diferentes, é bonito tamén, non? Ao final hai que pensar neso, se chegas a él tens que ter a disponibilidade de poder viaxar. Neste caso nos tocou ir alá, e é bonito enfrentarse a outros equipos e de outras divisións, non? Si comentábamos esta mesma mañá que aínda, claro, estamos aínda a luns, e non sabemos se o partido será o sábado pola tarde ou o domingo pola mañá. No, aínda non me confirmaron o horario e de alá, en principio o horario oficial do Campeonato Galego é sábado tarde,
entre as 5 e as 7 por estos dos desplazamentos. Si hubiera alguna idea de que fora a domingo, nos terían que preguntar previamente, estar todos de acordo, non? Pero bueno, en principio non, de momento non teño notificación e non estamos esperando que nos digan algo. O sea que en principio a día de hoxe o partido ten que ser o sábado, a non ser que se fale entre os dous equipos e se decida xogar o domingo pola mañá. Efectivamente. Para xogar fora do horario oficial temos que aceptar nós, que neste caso somos os que temos que aceptar o horario que nos soliciten. E para vos que sería máis cómodo, imagino, xogar o sábado pola tarde, non? Non o sei, depende da xente, que é moi complicado decidir estas cosas, porque se te ofrecen, pues, a ver que xogadores poden o domingo, quen non pode, quen sí, entonces pues, é difícil. Penso que estamos todos máis ou menos dispostos a ir calquera dos 2 días, pero bueno, a ver en que nos condiciona o horario que nos soliciten, en caso de que nos piden algo. Se marcan un horario dentro do oficial, hai que aceptarlo e nada máis. Bueno, pues estaremos pendentes, imagino que mañá martes e xa poderemos sabelo como máis tarde o mércores. Sí, non, mañá ten que estar posto, ten que estar por reglamento, ten que estar posto xa o martes. Pois estaremos pendentes e xa, se posible, mañá ás 2 poderemos confirmar o horario dese partido, ese Sárdoma Olímpico de Rutis. Pois, Fran, como sempre, moitísimas gracias por atendernos, parabéns por esta victoria ante o Pino, e a ver si conseguimos a segunda o sábado ou o domingo ante o Sárdoma. A ver se é verdad. Ojalá podamos vir que a clasificación para ir en semifinales. Pois estaremos moi atentos. Moitísimas gracias, un saúdo. Muy bien, gracias, saludos. Hasta logo.